O mal tempo non queda outra que poñerlle a cara. Nas prazas de abastos as inclemencias meteorolóxicas afectan sobre todo a caixa rexistradora. Para mercar hai un de escoller, pero que faltan son clientes. E que nun día como de hoxe, marcado pola chuvia e o vento, a maioría da xente opta por tirar doutros produtos a hora de facer o xantar ou a cea, todo sexa por non sair da casa. Nótase que non apetece tanto porque fai frío, fai vento, choiva, entonces se teñen para arreglarse na casa, pois non están baixando. Hai menos xente que se acerca ao mercado tamén. O sea, con este temporal pois non hai moito movimento. Bueno, o temporal nótase porque a xente non ven, pensa que non hai peixe, hai algún. E peixe, dende logo, hai abondo. Na praza de abastos do Grove hoxe non había tanto como de costume, aínda que tivemos onde escoller. Mais ou menos hai como sempre, non hai tanto, pero hai lenguado, hai acedía, hai coruxo, hai pintos, hai merluza, hai rapantes, hubo choco que xa se vendeu, hai raya que está moi boa, o sea que hai un pouco de todo. Hai menos marisco na lonja, entonces ás veces xa ni siquiera van a coller. No Porto Meco os barcos saíron onte faenar, pero hoxe optaron por quedar amarrados ante o aviso vermello na costa. Non, hoxe non. Hoxe xa o temporal, según dixeron que Elena que era moi peligrosa. Notase bastante, hai moito temporal, hoxe prácticamente aquí no Grove creo que moi poucos barcos saliron, por non dicir ningún, que non sei ao 100%, pero moi pouco. Así que con este panorama, o único que nos queda é convidalos a que mañán poñan as botas e abran o seu paraugas e se acheguen ata a súa praza de abastos. Dende logo, con chuvos en ela, non atoparán mellor lugar para mercar o mellor produto dos nosos mares.